Pois seguimos de concerto, o concerto das plantas, dos vexetais, da nosa horta. Ese sí que é un concerto, unha explosión de alegría cando chega. Digo esta época do ano porque sempre pola primavera, primeiros días tamén do verán, é como que vemos máis verdor por todas partes e esa alegría a cada recuncho que miremos, non é así, nos Cachousa, como É verdad, estás? transmite alegría o sea, a chuvia, porque hasta parece que hai como máis limpeza Sí. en general no ambiente, as plantas están máis brillantes, resplandecientes, salen as floriñas. E gustanos sair da casa, aquí non Sí, pasa como en claro. Valencia, aquí se chove Sí. saímos. É que demais di, bueno, está bo, non está tan mal o tempo. No, a temperatura é moi boa. Claro. Pois, veña, imos falar xa de todo iso que nos transmiten os ointes da tarde, ou esas consultas que nos chegan a través do número de WhatsApp. E teño, por exemplo, por aquí unha que di son Curriña, do Barco. Gustaríame saber se hai algún tratamento natural para o piolliño nos arbustos. Teño uns adelfas, dice? Sí, dixe adelfas. Ben grandes, ademais, e unhas protineas que cando chega este tempo de calor e choivas sempre aparecen. E tamén se hai algunha forma de previr. Moitas grazas e a seguir con todos os vos consellos. Unha aperta. Pois unha aperta para Curriña, que nome máis Curriña. chulo. Que cuqui? Mira, prevenir calquera tipo de enfermedade sempre é a mellor opción. O sea, para prevenir, como lle chamou, como lle dixo, piolliños. Sí, Pois, claro, é que aí teño que botar man da imaginación, porque piolliños poden ser cochinillas cerosas ou algodonosas, ou lapas, ou moscas, mosca blanca, ácaros, pulgóns. Imagínate a cantidad de cousas que podería ser. É sempre mellor prevenilos. Como os vamos a prevenir? Sin exceso de nutrientes, sobre todo nitrógeno, aireando sempre, facéndolle unha poda, aínda que nos pareza que, como ela di que están tan grandes, pois ao mellor unha poda non lle viña mal para airear. E despois, claro que sí, que hai tratamentos naturales. Mira, si a planta fose pequena, ao mellor con un chorro de agua controlado a presión, pero controlado, xa acabaríamos ca mitad do problema, porque a mitad desas cousas nacen ali porque o pon a nai, pero depois non son capaces de volver á planta. Co cal, con un chorro de agua potente que non lle faga daño á planta, xa nos quitaríamos o problema. Pero como é grande, pois tería que botar man, pois, por exemplo, de xabón potásico, botado en especie de fusfus ou de máquina para botar un pouco de, como sulfatar, non? Así con agua a presión, xabón potásico, aceite de nin, pode ser tamén vinagre blanco de limpieza rebaixado con agua, porque iso suele facerlle daño a todos os piolliños, ácaros, pulgóns, cochinillas, ou un macerado de allo, que tamén vai moi ben. O sea, habría que facer un preparado de allo e tal. Eso, si, por exemplo, ten algún tallo que está demasiado afectado, eu nin me planteo tratalo. Collo a tixeira e os que están moi afectados, é mellor cortarlos, porque tanto os ácaros como as cochinillas, como a mosca blanca, como o pulgón, van a comer da salvia da planta, e se hai moitos, ese pequeno brote xa estará casi inservible. Entón, casi lle facemos un favor, quitándolle a planta cos bichos e todo, tiralo a unha bolsa de basura e despois facer o tratamento como na zona máis menos dañada polos bichos. Suerte. Pois veña, amiga, moita sorte e ánimo. Curriña. E sigue mandándonos mensaxes, se tens alguna dúbida máis, como podedes facer calquera dos que estades escoitando no 627 751962, 627 751962, é o número de WhatsApp que vale para todo iso, para entrar en contacto con nós e para formularlle de semana en semana a Nuska Chousa calquera cuestión, calquera dúbida que teñades. Facemos un 2 nun agora, porque teño dúas consultas que eu creo que podemos dar un consello ao mesmo tempo. Que son como parecidas. Sí, son parecidas, a mí parecemo. A ver que me diste, Nuska, di por aquí, esta ointe hora, moi boas tardes a todos, felicidades polo programa, e un super abrazo a Nuska desde o Galiñeiro. Pregunta, canta porcentaxe de cobre ou sulfato se pon por litro de auga e cantas veces se aplica o mes? E tamén teño outra que di, unha pregunta para Nuska, cada cantos días lle teño que botar o cobre, o mesmo, os tomates,
e tamén se lle podo botar os pementos. Moitas grazas e noraboa. Esta pregunta era de Dolo de Carballo. Pois casi sí que poden ir da man. O cobre é unha das cousas que nos vai a funcionar moi ben como preventivo. Ollo, que isto a mellor moita xente non o sabe. O cobre é preventivo sempre, non é curativo. Para curar unha planta hai que ir a un tipo de tratamento sistémico, o sea, que entre no sistema da planta para poder curarla. Entón, dito que o cobre vai a funcionar mellor como preventivo, temos diferentes tipos de cobre, non? E non todos valen para dar igual, nin na mesma proporción. Pero o que sí está claro é que o cobre non se debería de usar máis de 4 veces ou 5, todo máis, en toda a colleita, o sea, en toda a temporada da planta, porque é un metal pesado, é un metal que vai a persistir nos nosos cultivos e despois no chan, e aí pode dañar os microorganismos. Entón, dito que non se pode usar máis de 4 veces en toda a tempada, temos que saber espaciar. Non é o mismo, por exemplo, o oxicloruro de cobre, que ten unha toxicidade como máis baixa, pode ser preventivo. Este úsase máis ben na primavera ou no otoño, cando hai calor e chuvias, que é máis ou menos o que temos agora mesmo, que non debería de ser, porque deberíamos de ter as temperaturas máis altas e un clima máis seco. Pero poderíamos, por exemplo, usar o oxicloruro. A cantidad pode variar entre 1,5 gramos e 3 ou 4, depende da marca. Entón sempre hai que mirar as instruccións, é algo que non podo dar eu aquí detalladamente. Despois temos o hidróxido de cobre, que ten a toxicidade moito máis baixa, pero tampouco non é tan efectivo como o oxicloruro. E despois temos o que se chama o sulfato de cobre, que este non se debería de usar, a non ser que non se mescle con cal, porque é co que se fai o caldo bordolés. O caldo bordolés é un tipo de preparado que leva cobre e leva cal, que está autorizado pola agricultura ecológica, que iso é un compuesto que é un pouquiño máis delicado, pero ollo, non deixa de ser un preparado con cobre e sigue sendo un metal pesado que non podemos usar á lixeira. Depois podemos intercalar, por exemplo, cola de cabalo, purín de ortijas, leite con bicarbonato, bueno, hai un montón de preparados de ervas naturales que podemos usar no medio de cada vez que botemos o cobre, sabes? Neses espacios de tempo. Moi ben, pois resposta para as dúas persoas que tiñan ese interés especial. E lembrade que isto continúa, que todos os xoves aquí Nus Cachousa vai dar resposta ás dúbidas, ás curiosidades que teñades. Teño aquí unha fotografía para que poidas ver, porque a ointe nos pregunta que quitou as patacas e a que plantou estaba así. E cal pode ser o motivo? Pois non teño unha ollada e dinos como está. Mira, é máis común do que ao mellor é das primeiras veces que planta e non lle parece. Para min é moi común. Para as persoas que nos están escoitando direi que é o cacho de patata tal como o plantou, sin haber botado patatas, digamos, alrededor para poder comer. Entón, isto pode pasar por varios motivos. Unha, por falta de luz da planta, que pode ser porque tiña moita brosa a horta, porque non tiña as patatas limpas de arredor, pode ser porque a terra estaba tan compacta, que a semente non foi capaz de brotar, ou pode ser que o ollo que escolleu para sementar non era o suficientemente fuerte, ou ao mellor tampouco non era de unha semente seleccionada. Non sei, por exemplo, ter a horta con malas ervas, as patatas sí que lle afecta, porque lle van a roubar nutrientes, van a roubar espacio e non lle van a deixar salir como debería de ser, non? Entón, por iso é normal poñer as patatas como en caballóns altos para que non teñan competencia nin de luz, nin de nutrientes e que non encharquen a agua. Pero, bueno, ao mellor tampouco non foi nada deste, simplemente foi que non lle foi ben a pataca. De todos os xeitos, quero pensar que foi unha no medio de outras que sí que foron ben, que non foron todas así.
Nada, amiga, non desesperes nin trates de buscar, por exemplo, a solución a todo, porque estas cousas pasan e o único que queda é volver a sementalas. A intentalo. Sí, a intentalo de novo. Error, acerto, Sí. así vai a cousa. E se non, pois ao supermercado compralo Claro. as patacas que saben por hilo. Pois temos tamén outra consulta agora de Mercedes de Pontevedra, di que teñen esta cola de cabalo que che vou ensinar agora, que esas varas altas, non sei se a planta bota algo máis, son esas varas o que se utiliza para facer purín, como hai que coidala, hai que podala. Mira, sin ter que ver a foto moito, xa lle digo que non, que esta non é a planta que ela está buscando. Desde logo penso que é unha planta nova porque están os talliños todos como moi xuntos e dá a impresión de que a plantou ainda este ano. Que teña moito cuidado porque é bastante invasiva. Esta é son as dúas Equisetum. O que pasa que a que nós buscamos é a Equisetum arvense, con V. É a que máis contenido ten de sílice que despois lle extraemos para tratar, pois eso, os tomates e para suprimir o cobre e usar a cola de cabalo, pero non é esta. Este é un tipo de Equisetum que se chama o japónico. É máis ben ornamental, é moi invasivo e non contén sílice porque non ten o que ten outro que lle faltan como se fora a parte verde que é a que sale a facer a fotosíntesis despois de salir a parte fértil, non? Primeiro sale como unha parte fértil, desaparece e logo sale a parte infértil que é a que fai a fotosíntesis, pero non, neste caso esta non é, ten que buscar a outra. Pois veña, aproveitade e facede como fixo Mercedes se queredes enviar un WhatsApp acompañado dunha fotografía, fantástico, porque se tedes unha duda moi concreta que precise desa imaxe, a Nusca tamén lle vai axudar moito. Sí, a ver, unha foto sempre axuda moitísimo, porque senón teño que botar manda a miña imaginación, e mellor non lle estou axudando todo o que pudera ou quixera, non? E desa forma tamén ela se fai unha composición de lugar do que estades exactamente preguntando. Vou vos lembrar novamente o 627751962, 627751962. Boas tardes, Nusca, consulta para ti. Son Julia, esta vez a consulta non é da horta, é dos búlgaros do kefir. Saquei uns que tiña no conxelador, pero reproducíronse moito. Podo volver conxelar uns poucos deses? Un saúdo. Mi madre, que iso é maravilloso, o sea, que se lle reproduza moito, só quere dicir que están sanos, que están felices, que están alimentándose super ben, e que se lle reproduzan ben os nódulos de kéfir é a das millores das noticias que podo ter. E si, a pregunta de que si se pode congelar, por suposto que si. Eu recomendo lle congelalo como independiente, como unha cucharilla de café en cada botiño, para terlos separados, porque hai moitísima xente que está deseando ter os nódulos de kéfir que non son fáciles de conseguir, que ás veces a xente que os vende por aí vende os demasiado caros e non deberían de facelo, porque é algo que nos, non sei, que nos regalou a naturaleza que o deberíamos de donar, non? Eu non dou afeito, teño lista de espera para donar os meus, claro, porque se van reproducindo e agradeces ter a quen darlos. Eu aconsellolle que antes de congelalos, que poñan as súas redes sociales. Teño nódulos de kéfir, regalos, quen queira que se acerca ou tal, e se non, pois eso, sí, que sempre se poden congelar, anos e anos, e despois descongelalos sempre non a temperatura ambiente, sino descongelalos de maneira moi lenta e paulativa na nevera, o sea, en frío tamén, para que non sufran un shock térmico e que se podan dañar. Entón, sempre se poden congelar os nódulos. Estupendo, pois unha vez que a nosa queridísima Julia ten a súa resposta, imos ver que lle contas a Lorena, que pregunta, que acaba de ver o teu vídeo de senescencia, no que dis que non hai que dobrar os talos das cebolas. Isto tamén sería así para os allos? Pregunta. Ou no caso dos allos, si hai que facerlle un no. Outra cousa, é a primeira vez que os voto e quería saber que cuidados precisan de aquí a que se colleiten. Bueno, vou ter que resumir moito a miña resposta, porque, bueno, de todos os xeitos teño no meu canal de YouTube, en Alma da Bella Chousa, varios vídeos, pero un específico dos cuidados dos allos, entón recomendolle que o vai a ver porque vai a axudar moito máis. En canto á senescencia, a senescencia é un proceso natural que teñen as plantas que non van a morrer, que non son anuales, sino que perduran, pero de alguna maneira teñen que pasar o inverno da mellor das maneiras. Entón, o que fan esas plantas, sean árboles, sean
os bulbos das cebolas, é entrar en senescencia, que é romper as moléculas que teñen acumuladas de nutrientes nas follas, tiran cas follas de xeito natural, que o fan moitos árboles no otoño, e as reservas métenas para dentro, para o tallo, para as raíces, ou neste caso para o bulbo. Se nos obligamos a unha cebola, a un allo, doblándolle a adrede, porque queremos nós, porque nos dixeron que era bo, doblarlle eses lasos a adrede, claro que vai a secar antes, pero porque estamos provocando un daño. Pero esa cebola nin vai a ter o mesmo aguante, nin vai a ter a mesma resistencia, nin vai a ser tan rica. Temos que deixar que a cebola e o allo entre en senescencia por sí sola, que ela mesma seque as follas, que deixarlle tempo para que os nutrientes que ten as follas lle dea tempo a rompelos, a metelos para o bulbo, que é onde os vai a reservar, porque a cebola realmente o que quere é pasar o inverno. Sabe que co frío do inverno non pode ser, porque non pode cas follas, entón ten que recuperar eses nutrientes para o bulbo. Entón, non, vamos a deixar que as plantas sigan o seu proceso natural e deixar que a senescencia ocurra de xeito natural. E podemos dicirlle en segundos como saber se estarían listos para colleitar? Estarían listos cando a parte de arriba está seca, os hallos, totalmente seca. Normalmente collense en agosto, pero como os hallos se poden plantar en noviembre, en diciembre, en enero ou en febrero, pode os recoller en julio, agosto, septiembre. Vai a depender de cando os plantara e de que non lle entrara ninguna peste, porque suelen coller rolla e secos antes de tempo, pero por enfermedad, non por ciclo natural. Moi ben, pois nos cachous a semana que ven máis. Moitísimas grazas. Pois sí, fixemos o que pudemos. Fixemos moito, moito máis do que pudemos. Moitísimas gracias e moi boa tarde. Son as 5.